Os traballadores das ambulancias do Servizo Programado e Intrahospitalario da Área Sanitaria de Pontevedra e o Salnés irán á folga. Acusan a empresa concesionaria Ambulancias Cibera, que conseguiu o contrato o 1 de abril do ano pasado, de levar o servizo ao caos. Un caos. Unha empresa de Valencia que non sabe onde empeza o que é Pontevedra, non sabe que servicio é, unha empresa que nunca tuvo tanto coche, nin tanto traballador nun concurso público, nin o número de servicios que iba a haber. Comezarán coa folga todos os martes e xoves do mes de abril, pasando a indefinida en maio. Denuncian que están a realizar o seu traballo sen os medios axeitados. Por poñer un exemplo, a día de hoxe ainda hai coches que non están homologados. Deron roupa que non está homologada. Non lavan a roupa. Os traballadores levanse a roupa para a súa casa, co riesgo de contaminación das súas familias. Os EPIs, que de tratamento con enfermedades como o COVID, sabedes todo o que le ha pasado, son de un solo uso. Se quitan, te tens que desinfectar, etc. Sabedes onde están? Na base, metidos nunha ambulancia. Tampouco contan cun programa informático axeitado que permita coordinar o servizo e ter unha base de datos actualizada. Problemas aos que se suma o incumprimento dos acordos en materia laboral, polos que a empresa faría fixos aos traballadores que remataran os seus contratos. E o que chegáramos ao acordo é, cando vayan terminando os contratos, salvo que haya motivos de expediente disciplinario, cosas desas, van entrando progresivamente fijos. É o que pongo con ver. Este mes hai 6 traballadores xa que se van. E así vai a ser hasta final de ano 25. Dende o comité non dubidan en sinalar a xerencia da área hospitalaria como a responsable desta situación. Aseguran que son coñecedores das problemáticas que xa denunciaron en varias ocasións. O peor concurso da historia. Sin control ningún. O culpable non é a empresa. A empresa levan desde Valencia, pensa que é aquí un cortijo. Ambulancias Cibera conseguiu a adxudicación do servizo de ambulancias para traslado sanitario programado e intrahospitalario hai case un ano. Fixou por un período de 5, incluindo a prórroga, cunha contía de 19 millóns de euros. Actualmente teñen 77 traballadores e 40 ambulancias para realizar máis de 300 servizos ao día.